Ademais da recollida de sinaturas iniciada esta fin de semana, o BNG levará a pleno a necesidade de reforzar o servizo de correos nun concello como Ribeira, que conta cunha poboación próxima aos 30.000 habitantes, que se ve notablemente aumentada durante o verán. Reclaman a ampliación de horario de atención ao público, que na actualidade só se realiza en xornada de mañá. É habitual ver colas e ringleiras de persoas esperando ás portas desta oficina de correos porque o persoal que hai na oficina pois non é suficiente ou porque as persoas que teñen que acudir ás oficinas de correos pois non poden vir noutro horario que non sexa o de mañá. E desde o Bloque Nacionalista Galego creemos que o horario de atención presencial polas tardes debería ser unha prioridade para a oficina de correos. Ademais de repercutir na calidade do servizo para os veciños, esta medida implicaría a creación de novos postos de traballo. Esta medida suporía crear postos de traballo nesta oficina porque creemos que habería que aumentar o persoal para abrir polas tardes e tamén facilitaría que as persoas que teñen que recoller paquetes, cartas e tamén os comerciantes que desexen pois enviar os seus produtos a outras localidades e a outros municipios pois poderían facelo tamén en horario de atención pola tarde. Por outra banda, demandan tamén a cobertura de vacantes por vacacións e baixas médicas que na actualidade non se está a facer, o que repercute negativamente en algúns servizos que se deixan de prestar temporalmente.